Ola, alumnado de primeiro bacharelato, imos recordar destrezas de operar con radicais que tedes que dominar xa de cuarto da ESO. Estamos recordando cousas de cuarto da ESO, como operar con radicais. A primeira delas, simplificar radicais. Nunca podedes deixar un radical sen simplificar. Como se simplifican? Pois temos que dividir entre o mesmo número o índice do radical e o expoñente do radicando. Neste exercicio 1 aparece unha raíz de índice 6 de 3 elevado a 10. Ben, pois, evidentemente, podo dividir entre 2, tanto o 6 como o 10, porque ambos son pares. Eu debo escribir esta raíz como raíz cúbica de 3 elevado a 5. Dividin entre 2. Teño que dividir entre o mesmo número o índice e o expoñente do radical. Vale, si se poden dividir, divídense. E esa é unha maneira de simplificar radicais. Sempre hai que deixalos simplificados. Destreza 2. A destreza 2 é reducir a índice común. Vos sabedes que se poden multiplicar dous radicais se teñen o mesmo índice. E o resultado é un radical dese índice do produto dos radicandos. Neste caso, no exercicio que aparece aí como 2, hai un produto de radicais, pero non teñen o mesmo índice. Hai un raíz cuadrada multiplicado por raíz de índice 3. Entón, para poder deixar un radical único e facer ese produto, debo de poñer ambas co mesmo índice. E para iso, o que fago é converter noutra raíz equivalente, pero que teña o mínimo como un múltiplo dos índices. Como ben sabedes, o mínimo como un múltiplo de 2 e 3 é 6. E, polo tanto, esta raíz cuadrada convirto a nunha raíz de índice 6. E esta raíz cúbica convirto en unha raíz de índice 6. Ben, se multiplico o índice por 3, teño que multiplicar o expoñente do radicando por 3. Había un 1, agora pasa a haber un 3. E aquí, se multiplico o índice por 2, para chegar ao 6, pois teño que multiplicar o expoñente do radicando por 2. E agora xa podo multiplicar estas raíces. Raíz de índice 6 por raíz de índice 6, quédame unha única raíz de índice 6. De que? Pois de 2 elevado a 3 por 2 elevado a 2. Evidentemente, 2 elevado a 3 por 2 elevado a 2 é o mesmo que 2 elevado a 5. Produto de potencias da mesma base, sumo os expoñentes. Por lo tanto, esta sería a solución do exercicio 2. Acabo de facer logo a destreza 2, que é reducir a índice común. Índice 2, índice 3, mínimo común múltiplo, 6. Reducir a índice común, a índice 6. Ben, imos ver agora, co exercicio 3, unha destreza que tedes que dominar, que é meter no radical. O exercicio 3 sería o de meter no radical. Para o exercicio 3, hai unha propiedade das raíces que coñecedes perfectamente, que é que se están pegadas as raíces, multiplícanse os índices. O sea, unha raíz cúbica dunha raíz de índice 5 é unha raíz de índice 5 por 3, 15. Ben, isto sempre é certo, non? Pero aquí estas raíces non están pegadas, hai ese 2 que me molesta. Ese 2 aí está me fastidiando e non me permite operar estas raíces e poñer unha raíz de índice 2 por 3, 6. Vale, entón, que fago con este 2? Meto dentro desa raíz. E como entra un factor dentro dunha raíz cúbica? Pois entra sempre elevado ao índice de raíz, neste caso, elevado ao cubo. Daquela, se fago o exercicio 3, pois venme unha raíz cuadrada, eu collo este 2 e meto dentro da raíz cúbica, e polo tanto, quedame a raíz cúbica de 2 elevado a 3 por o 3 que xa estaba aí. De acordo? Desta maneira, metín dentro da raíz elevando o índice do radicando. E agora xa me quedan dúas raíces pegadas e xa podo usar esa propiedade tan boa de que raíz cuadrada por raíz cúbica sería o mesmo que raíz de 2 por 3, 6 destes números. 2 ao cubo por 3. E así queda resuelto o 3. Meter no radical. Agora imos facer o exercicio 4, que sería de sacar do radical. E fixademos que no 4 hai números arriba e números abaixo. Pois ben, o que está arriba sae arriba e o que está abaixo sae abaixo, sae no denominador. O sea, fora tamén habería unha fracción e o que está arriba vai para arriba e o que está abaixo vai para abaixo. Vou facer entón o exercicio 4.
Exercicio 4, imos ver. O primeiro que teño que facer é factorizar eses números. 12 é 2 ao cuadrado por 3. Pues vou escribir aquí, exercicio 4. Vale. 12 é 2 ao cuadrado por 3. Factorizo o 12. E 25 é 5 ao cuadrado. 25. Entón, fixadevos que todo o que estea ao cuadrado nunha raíz cadrada, todo o que estea ao cuadrado, sai para fora. Pero como sai? Pois que está arriba, sai arriba, e o que está abaixo, sai abaixo. Que quere dicir iso? Que debo de poñer como unha fracción fora e outra fracción dentro. E ver todo o que está dentro, sale, que está arriba, sale arriba, que está abaixo, sai abaixo. Arriba, 2 ao cuadrado, unha raíz cuadrada, sai fora. Como un 2, e queda dentro o 3. E abaixo, 5 ao cuadrado, unha raíz cuadrada, sai todo o 5. E aquí non queda nada, queda un 1. Por lo tanto, quedaría simplemente a raíz de 3. E así practico a destreza de sacar do radical. Vou a facer outra práctica de sacar do radical cando hai moitas máis outras cousas que sacar. Por exemplo, se ahora do que se trata de sacar do radical sería unha raíz na que unha raíz de índice 3, onde teño cousas elevadas a 6, pero outra cousa elevado a 8 e outra cousa elevado a 10, vale? Pois como saco do radical? Cada vez que hai 3 A's dentro, sai unha A para fora. Entón, aquí hai 3 e 3 A's. Cada 3 dentro sai unha para fora. Por lo tanto, saen 2 A's para fora e non queda ninguna dentro. Aquí, cada 3 veces dentro sai un para fora. Entón, simplemente botamos a conta. 3 veces dentro, vai sair unha. Outros 3 veces dentro, sale outra. Elevo 6. E quedanme 2 dentro. Non pode, como non chega a 3, non quedanme 2 dentro, vale? Así que salen 2 veces e quedanme, dentro da raíz cúbica, quedanme outros 2 veces, vale? E C's, vamos a ver, sairán cada 3 dentro sale un para fora. 3 sale un, outros 3 sale outro, outros 3 sale outro, elevo 9, entón quedanme 3 fora e un dentro, vale? 3 fora e un dentro. Vale, este tipo de cousas tenes que saber facelas ben. Vale, con isto,